É unha honra para o Concello poder colaborar neste acto co Ateneo. Son as persoas do Ateneo quen organizan, por suposto, nos simplemente colaboramos, pero pareceunos moi importante traer hoxe aquí este evento, non? E para que todos e todas podamos ver o documental sobre ENCE e logo falar sobre as impresións que nos causan. Dou paso xa a Tonio Nogueira, que vai a ser quen vos presente e vos describa mellor o contido deste acto e vos presente as persoas poñentes. Así que agradecemos moito ao Ateneo que nos tivera feito esta proposta e esperamos que todos e todas vos disfrutedes do acto. Moitas grazas. Boas tardes a todas e a todos. Damos inicio a este evento que vai falar sobre o que é ENCE e vai dar datos sobre o que fai esa fábrica na ría de Pontevedra. Para iso imos a presentar un documental, imos a presentar un documentario que xa está indo por moitos povos de Galicia, que ten unha información moi valiosa en relación ao que é esa empresa no pasado, no presente, o que pode ser no futuro. Acompañándonos aquí esta tarde está Celia García, que é unha das produtoras do documentario con Galicia Contra Info, Antón Masa, que é o presidente da Plataforma en Defensa da Ría de Pontevedra, e Alfredo Pereira, que é o presidente da Federación de Comunidades de Montes de Galicia. Estas tres persoas son referentes no activismo social e medioambiental de Galicia, en general, e en específico na loita en defensa da ría de Pontevedra en contra de ENCE. Eu toca presentar o acto en nome do Ateneo de Moaña, un grupo de mulleres e homes de aquí do pobo que está empezando a andar agora mismo, con ganas de dinamizar a vida política e social do noso pobo e que ten as portas abertas de par en par para toda aquela persoa que quera traballar para transformar a sociedade en clave de democracia, liberdade, dereitos, igualdade e país. E agora vou falar unhas palabras sobre ENCE. Hoxe estamos aquí para seguir organizándonos contra ese monstro tóxico que representa o complexo industrial de Lourizán, onde contaminan sen parar a empresa ENCE, Energía e Celulosa, e a empresa Elnosa, Electroquímica del Noroeste, tamén coñecida pola xente de común como a celulosa. ENCE é unha das empresas máis poderosas a nivel económico de toda España. É un auténtica grupo de élite, unha auténtica oligarquía que co seu poder económico pode mercar portadas de periódicos e pode sobornar a políticos e funcionarios para seguir coa súa actividade de xeito impune. Entre outras cousas, portas giratorias, altos cargos do PP que no seu momento estaban ligados ao medio ambiente e á auga e tomaron medidas en favor de ENCE e agora, despois do seu traballo político, están sentados no Consello de Dirección gañando moito diñeiro. Tamén te enteras de cousas como que esa asquerosidade foi imposta a forza pola ditadura fascista no ano 1966. Nesta época, durante o tardofranquismo e o inicio da falsa democracia dos anos 70, os cativos desa zona baixaban a xogar á praia e collían o mercurio coas súas propias mans, o guardaban en caixas, xogaban con ele e coleccionaban, descoñecedores do inmenso tóxico ao que estaban expostos. A Organización Mundial da Salud ten catalogado o mercurio como un dos peores tóxicos xenerados pola industria do home e un dos tóxicos que xenera maiores problemas de salud públicos. Nin 60, nin 40, nin un só día máis. ENCE Elnosa, fora da ría e fora das nosas vidas xa. Nada máis. Agora imos dar paso á presentación do documental. E o conseguimos sacar ben pola vía judicial, ben pola vía administrativa, ben pola vía da movilización social. Cada 15 anos pasa unha xeneración e te das conta que 60 anos son 4 xeneracións condenadas a prisión internacional de país. Iniciamos a charla, coloquio, o debate. Entón, eu penso que o propoño que cada un dos ponentes fa unha exposición cunha palabra libre
Unha vez que termine, calquera persona do público pode facer a pregunta ou a proposta que desee. Iniciamos, entón, para os micros, se queréis. Sí, comezo. Sí. En primeiro lugar, agradecísimas o Ateneo por este convite. Encantounos estar aquí. Eu vim en Parco de Vigo, cando nos vieron para coller, expliquei con megafonía a convocatoria do acto. Claro, non estamos afeitos a se escuita un coche convocando un acto e tal, e parece contenta. Quedamos impresionados. Moitísimas grazas ao Concello. Bueno, agora un momento un pouco, eu o que vou facer é contarvos un pouco por que Galicia contra Info decide facer esta reportaxe documental e un pouco, bueno, pues, unha intervención breve para que logo os compañeros falen e podamos tamén falar entre todas. Nos levamos xa 6 anos facendo videoactivismo, que lle chamamos nós, pues, a través de vídeos e fotos contar esas outras realidades e voces pues, que hai en Galiza de distintos problemas, as resistencias super diversas que hai, pues, bueno, como unha parte do noso colectivo de Vigo, pues, íbamos a Pontevedra sempre que había convocatorias de manifestacións contra ENCE e demais. Entón sempre íamos ali e sempre víamos as bandeiras de 2018 non agora, e tiñamos pues, esa cercanía e como a pegada de ENCE fora da ría, como un lema pues, que ia no nos ADN, ¿no? Na defensa da terra, pues, o de ENCE era unha loita pues, que de alguma maneira sí que está moi dañada socialmente, ou polo menos para nos parece que eso é así, que está demostradísimo, bueno, pues, a pegada ecolóxica, a pegada ambiental, a nivel laboral, o que supón para a xente do mar, e demais. Bueno, pues parecíanos que 2018 tampouco quedaba tanto e non entendimos como de repente pues ese goberno en funcións toma esa decisión e pensamos que queríamos ir un pouquiño máis alá do que son esas videocrónicas de manifestacións, queríamos pararnos, falar cos compañeiros e compañeiras de Pontevedra e dicir, bueno, como pode ser que vayamos ter 60 anos máis esa fábrica fedorenta? Como pode ser que, como era antes Pontevedra? E logo coñecer moito máis do que coñecíamos pois, nas manifestacións, nos manifestos e pois, ir un pouco máis alá. E entón, bueno, pois, lanzamos estas conversas de unha maneira pois humilde, con nosos recursos limitados. Nos traballamos cada quen nunha cousa e a fin de semana aproveitamos, íbamos a Pontevedra, conversábamos cos distintos compañeros e compañeiras e parecíamos que tiña interese pois, espallar estas voces de loite de resistencia que llevan tantos anos traballando para que ENCE non este aí e o mazazo que supuña pois, para nós era brutal de repente escutar esa decisión dun goberno en funcións, pero claro, que suporía para eles, non? Entón, un pouco lanzar esas preguntas e tamén, bueno, pois, ter máis datos, non? Porque moitas veces, pois, a visibilidade que os medios oficiais dan ás loitas son escasos, non sabemos, e ENCE ten un poder brutal e, bueno, ten moita ligación cos poderes públicos, cos privados, e hai toda unha mafia aí por detrás, bueno, pues que modifica os nosos montes, que le ha modificado o noso medio ambiente. Bueno, queríamos un pouco tirar deses fíos. Este é o resultado. Fixemos proxeccións xa en distintas cidades, en distintas vilas, e sempre, bueno, cando foi no verán, pois aí o tema dos incendios, non? Como a ligazón brutal que hai co tema dos lumes, ou, bueno, pois, cando fixemos en Ferrol, a xente falaba de Reganosa. Como as conexións de distintas industrias contaminantes e das súas resistencias, bueno, pues, como realmente sí que é moi interesante pues, escutar, bueno, nos aquí, esta foi a nosa experiencia, entón, para nós que sempre facemos todo bastante a través da rede e as proxeccións e exposicións que facemos pues, sempre foron limitadas ao longo destes 6 anos. É un placer tremendo pues, poder estar con vos, poder ver que vos parece que resulta e sobre todo tamén que estean aquí outras persoas bueno, pues, que son as protagonistas e as testemunhas en Pontevedra de todos estes anos que eu penso que ten moito interese escoitar o que nos podan dicir e sobre todo pensar nun futuro no que isto non poda, é dicir, que a contestación sexa tan mayoritaria e que non sexa só unha cuestión da comarca, senón que sexa
extendida ao longo de todo o país, a solidaridade que hai que facer unánime, pues, bueno, pues para que eses 60 anos, desde logo, non se sean reais. Moitas grazas. Eu creo que o protagonismo aquí ten que ser de Galicia contra Info e do propio documental, non? Por outra banda, no documental creo que se di pues, prácticamente todo o que eu podería dicir agora e a mellor é mellor que haxa coloquio e entón falamos de todo. O que sí quixera puntualizar alguna cousa ou chamar a atención sobre alguna cousa. Si vos lembrades como empeza o documental, a min a primeira vez que o vi xa me quedou grabado eso. Empeza con unhas imaxes donde o Delfín de Feijóo en Pontevedra, Jacobo Moreira, pregúntalle nunha... entendo que é unha reunión interna do Partido Popular, Era un acto electoral. Sí, un acto electoral do Partido Popular. Pregúntalle á ministra Tejerina: ministra, eu sei que non nos vas a fallar, sei que vas a facer todo o posible para que, sin favorecer a empresa, pero que a empresa siga en Pontevedra porque merece estar en Pontevedra, tal. Non será a resposta de Tejerina, pero estou convencido, Tejerina estaba dicindo ali que sí, asumía que a responsabilidade de que Ence quedara en Pontevedra era dela. E despois vese a seguinte imaxe, donde unha vez que se decide en Pontevedra, creo que así tamén, declarar a Mariano Rajoy persona non grata, ela di que non é unha decisión do goberno, que foi unha decisión administrativa, que ela non tuvo nada que ver. Non o cree ninguén. Eu creo que é impresentable que un goberno en funcións, como decía eu aí no documental, non? Un goberno en funcións cun presidente que estaba absolutamente derrotado en aquel momento e desaparecido, toma unha decisión tan importante polo que supón para o futuro da ría de Pontevedra, non? Que como é concederlle 60 anos a unha empresa contaminante, unha empresa que está destruindo a economía da comarca de Pontevedra e que está destruindo mesmo a saúde das persoas que vivimos na comarca, non? E ademais o fai non só por estar en funcións, o fai incumplindo algunhas condicións que se deben de dar para tomar decisións un goberno en funcións, non? Realmente non había ninguna presa para darlle esa prórroga, non? Podían chegar a estar no goberno outra vez e logo decidir darlle a prórroga, porque hasta 2018 Ence tiña concesión. Por tanto, non había presa ninguna, que sería un dos motivos para poder actuar estando en funcións. E logo, pois, bueno, falan tamén de que teñen que darlle esa prórroga porque se a solicita e como cumple absolutamente toda a legislación, pois teñen que darle. E iso é, vamos, unha falacia absoluta. Durante o documental xa se van vendo algunhas cousas de por que incumple Ence a legislación, pero casi mellor no coloquio, pois, o imos falando, non? Todas as cousas que queirades. Decir tamén que Ence empeza a provocar problemas desde antes de chegar a Pontevedra, non? Previamente a chegada de Ence a Pontevedra se comeza unha repoblación forestal inicialmente con piñeiros e posteriormente con eucalipto, pero xa tendo no horizonte montar unha fábrica de pasta de papel en Galicia. Deso falará, supoño, o responsable de las comunidades de montes. Pero en todo caso, despois desta acción negativa sobre o medio ambiente en toda Galicia, como foi a regulación primeiro con piñeros, pero sobre todo despois con eucaliptos, a desaparición das praias urbanas, das únicas praias urbanas que había en Pontevedra, que están hoxe debaixo da propia fábrica, porque a fábrica, non sei se sabedes, pero foi construída mediante un recheo na ría, non? Entón, debaixo dese recheo están as praias urbanas de Pontevedra e o mellor dos bancos marisqueiros da ría de Pontevedra. E eu creo que xa antes de empezar a traballar
xa tiña feito un dano moi grande, non? E despois, ao longo destes 50 anos que leva traballando, pois ten provocado problemas de todo tipo, que, como digo, pois, se queréis falamos xa no coloquio, porque eu creo que paga máis a pena ver o que realmente os interesa que faremos. En primeiro, agradecer ao Ateneo de Moaña, en nome da Asociación Galega de Coelho Monteficiais en Común, que nos tivese convidado a falar sobre esta charla que vai verse sobre ENCE 60 anos máis. Pero quixera dar outra visión do tema de ENCE, para abrir o coloquio. Eu creo que quería enfocarlo é o problema que está padecendo a eucaliptización non do monte galego, sino do territorio galego, que é peor. Esta eucaliptización non se produce porque é unha praga bíblica, nin porque os galegos e galegas non nacimos neste lugar. Isto é unha orientación planificada, estratégica, da industria da madeira, apoiada polo partido que goberna prácticamente sempre na Xunta de Galicia, que é o Partido Popular. Este modelo de monte é un modelo forestalista, casi o réxime de monocultivo forestal, e, por tanto, un modelo non ha caído nin para os intereses da veciñanza comuneira, que somos os titulares destas terras, nin para os intereses das mayorías sociales da nosa nación. É dicir, é simplemente os intereses das industrias e do sector forestal. Por que dicimos isto? Porque para nós o monte, neste caso, pola parte que me toca, o monte veciñal é un monte terá futuro se o monte multifuncional e sustentable. E máis, vou por un exemplo da nosa filosofía, nós estamos en contra do monte forestalista, pero sexa de eucalipto de outra especie, igual. O modelo somente forestalista é un modelo que non ten futuro para as clases sociales da nosa nación. Ten que ser un monte multifuncional e sustentable. Ora, todo isto da concesión de 60 anos da prórroga de ENCE, eu creo que é o remate dun camiño iniciado fai tempo. Esa é a intención, non sacar nunca ENCE da ría. E senón, vou repasar os datos que demostran o que estou dicindo. Entre o Plano Forestal de Galicia, que data do ano 1992, a terse a superficie de eucaliptos no territorio galego incrementouse en 190.000 hectáreas, case doble do que estaba previsto. O Plano Forestal de Galicia tiña previsto unha ocupación de 245.000 hectáreas e plantáronse 445.000. Incumprirse o planeamento que eles mesmos fixeron. Entre o cuarto e o quinto inventario estatal, a produción de eucalipto, a plantación de eucalipto medrou un 65%. Estamos falando de 4 anos de diferencia. A día de hoxe, os eucaliptos son a especie máis abundante no Alborado de Galicia. As superficies de eucaliptos son moi relevantes na zona no norte de Galicia, no norte das provincias da Coruña e de Lugo. Pero, curiosamente, na provincia galega, onde menos monte veciñal hai, e onde máis monte de particulares hai, e onde a plantación de eucalipto é arrasadora. Existe unha relación moi directa entre plantación de eucaliptos e abandono das terras agrarias ou abandono da poboación. Cando unha terra agrícola agraria se abandona, detrás dese abandono ven o eucalipto. E isto non é unha situación somente negativa para os titulares das terras, é unha situación negativa para a sociedade galega no seu conxunto. Se seguimos con esta despoboación, chegará o día no sano que no rural non é que non haxa xa veciños e veciñas para plantear alternativas viables, é que non vai haber ni veciños ni veciñas para agarrar unha pancarta e protestar contra o abandono do medio rural. Con este camiño, as industrias madeireiras teñen o camiño desbrozado para que o rural se enche de aproveitamentos agresivos e coloniales. A veces parece que non está de moda a palabra colonial, pero eu creo que reflexa claramente o que significa. Estou falando de aproveitamento de megaminería, de cultivos energéticos, de plantacións forestales en especie de monocultivo, que son agresivos porque na zona onde se producen esquilman todo e son de tipo colonial porque a riqueza que xera non queda no lugar, sino que se traslada aos centros de decisións políticos destas grandes multinacionais. Portanto, non é problema
dos titulares destas terras, pero tamén é problema de todo Galicia. Entramos agora, seguramente que se aprobará nesta legislatura, na revisión do Plano Forestal de Galicia, despois de 40 anos de existencia, e as directrices donde quen as fixo, nós como Organización Galega participamos no debate, pero o peso da industria da madeira e o peso do sector forestalista era tremendo, nunha proporción de 25 a 3. Aí marcar as directrices e o que marcan estas directrices dicen, por exemplo, que que se deberían manter a superficie forestal do eucalipto, e lembro que xa hai 200.000 hectáreas máis do que tiña que haber, pero isto ten truco porque dice sempre e cando satisfazca a industria da madeira. Ten a seguridade de non plantear máis eucalipto na superficie galega, mentras canto non teñan necesidades a industria da madeira. Despois, tamén dice que aquelas plantacións de eucaliptos níquenes que se plantaron sobre unhas 30-40.000 hectáreas en Galicia, cos cartos de todos, deben ser sustituídas por eucaliptos globos, o que está montando a superficie. O do eucaliptos níquenes reflexa claramente que a Consellería do Medio Rural, a Sección Montes e a Consellería de Ence. Eles intentaron convencer que o eucaliptos níquenes era moi bo, sobre todo en particulares, porque era resistente ao frío, era resistente á plaga de boliteros, e cando obrigaron aos propietarios a comprar esa planta vendida por eles, negocio completo, e cando se demostrou que a pasta esa que se sacaba ese níquenes non era adecuada para o negocio, deixaron de comprar e agora pretenden que esa superficie plantada por iniciativa deles a sustituyen por eucaliptos globos e encima subvencionada a plantación, o cal é negocio redondo. O que creo é que a prórroga de ENCE, que significa simple e llanamente aprobada con todas as irregularidades que viramos aí no documental, significa asegurar, eu casi, de xeito indefinido, se non o paramos, que este modelo de monte monoforestal en réxime case de monocultivo será o futuro que teñamos en Galicia se non o paramos. Aquí hai que, tamén, desde a Montes, había que facer un chamamento, porque é certo que dende que concederon a ENCE actúa moi xibrinamente, ENCE ten un gran poder de presión, e sí que se produce un cambio que é perigoso respecto aos Paramontes desde que é aprobado a prórroga de ENCE. Até ese momento, ENCE non compraba ninguna madeira daqueles montes veciñales que vendíamos a madeira libremente. E por que non a compraba? Porque non puña precio. Puña precio por baixo. Calquera madeireiro mediano, incluso pequeno, superaba os precios da oferencia. Agora cambiou. Agora está facendo propaganda e está vendendo, está adquirindo madeira por uns precios razonables e está propoñendo, e iso é peligroso, e as Montes temos que estar de avisor, está propoñendo ou ben contratos de compra-venta do eucalipto ou propoñeres como de Montes contrato de cesión para que eles gestionen os seus montes. Isto significa que se vai a perpetuar a plantación de eucaliptos se non somos quen de convencer os titulares das terras que esta non é a mellor solución. Fixádevos a capacidade de depresión que ten ENCE que modificou o selo de certificación forestal FSC. Cando se empezou aquí a falar do selo de certificación forestal, había dous, había o PEF e había FSC. O PEF era dos madeireros, era simplemente un salvoconducto para poder vender madeira, non había criterios ni medioambientales, sociales, ni nada. O FSC era un criterio máis sensato, tiñan criterios ecologistas, tiñan criterios sociales, e ben, a industria da madeira apostou ao PEF. Resulta que os consumidores optaron por o PEF. E que fixo ENCE? ENCE entrou en PEF, manda en PEF e cambiou os criterios. Hoxe PEF, ENCE é o mismo. É simplemente un selo para poder vender madeira.
porque quien dirixe o ENCE, digo, o EFSE é ENCE, é o que manda en EFSE. Quer dizer que isto, a catar a presión que ten ENCE. Eu creo que este modelo do monte forestalista topase con unha gran, que a existencia do monte de Ciñar como unha titularidade nin pública nin privada, sino comunitaria, e que a existencia das comunidades que somos veciños e veciñas que gestionamos democráticamente estas terras. Por iso, neste momento, hai un grande ataque ao monte de Ciñar, que intentar privatizarlo, falaremos máis no debate se queredes, pero incluso chegan, con isto a cabo, chegan a revisar a historia. No documento que dixen antes das directrices para a aprobación do Plan Forestal de Galicia, para a revisión do Plan Forestal, nun documento que chaman previo, afirma, e agarrados, isto parece increíble, que o monte tradicional galego foi sempre monte comunal, é dicir, foi sempre monte titular dos concellos, sempre históricamente, dos concellos e uso dos veciños, e que a metade dos anos, digo, na década dos 60 do século pasado, o que se produce foi unha usurpación, e o monte público de Cianeres pasa a ser veciñal usurpado. É dicir, que todas aqueles nosos antepasados, a sociedade rural labrega, os veciños e veciñas que loitaron por rematar a justicia, por rematar que os montes veciñales que sempre foron da veciñanza comuneira, da sociedade labrega, que loitaron pola súa recuperación, van a convertilos por arte de magia en que somos os usurpadores. Usurpamos aos concellos o monte que era deles para pasar a veciñar. Pero isto é unha prova da campaña que están a facer para que a sociedade diga, bueno, que son os usurpadores, porque que saquen os montes e que volvan aos concellos que se ayudaremos ás empresas privadas para gestionarlos. Gracias. Boa tarde. Tense dito que cando foi do efímero, do pequeno goberno bipartito que tuvemos, que durou pouco, por desgraza, que se deu unha autorización medioambiental naquele momento e que afecta a esta prórroga. Que, por outro lado, tamén quería saber se dende a Consellería do Medio Rural nesa época, no goberno este que presidía Pérez Peuriño, se tamén se deron pasos para evitar todo o que acaba de expor sobre os montes. Vamos a ver, efectivamente, a autorización ambiental integrada que ten hoxe en día ENCE foi concedida durante o bipartito. Nós, desde a Asociación por Defensa da Ría, nos cansamos de decilo e de recurrir frente a esa decisión porque entendíamos que era unha decisión non só injusta, sino que rozaba a ilegalidade, non? Como mínimo rozaba a ilegalidade, porque se estaba a dar, dunha banda, permitíase que ENCE contaminara máis do que permite a legislación, dándolle esa autorización ambiental integrada. E de outra, porque creíamos que había condicións como para frenar esa autorización ambiental integrada. Había unhas cláusulas na lei que regula a concesión de autorización ambiental integrada que nos entendíamos que no caso da ENCE podíanse aplicar e non se tiña que conceder esa autorización ambiental. Nós creemos que aí foi un momento clave para a continuidade de ENCE. É certo que se lle deu unha prórroga, unha autorización ambiental integrada só por 4 anos, non? Foi no 2008, 3 anos, de 2008 hasta 2011. Pero a nós se nos decía, damoslle só por 3 anos, cando se lle pode dar por 8 anos, e así, cando chegue o 2011, xa queda definitivamente paralizada a autorización a ENCE, non? Nos entendíamos que era unha falacia, porque realmente, se lle das unha autorización ambiental integrada, estás dicindo que está cumplindo a legislación e de que maneira vas a justificar 3 anos despois que a deixou de cumplir. O probable que ENCE, en todo caso, fose mellorando, podría mellorar, empeorar é difícil que empeorara. A realidade é que a autorización ambiental integrada de ENCE permítelle contaminar en algúns parámetros, como por exemplo DBO,
o sea, demanda biolóxica de oxígeno, DQO, demanda química de oxígeno, sólidos en suspensión, nitróxeno e fósforo, que todos eses parámetros o que veñen a decir o que regulan, digamos, a carga contaminante de materia orgánica que lle permiten verter a ence a ría, estáse permitindo nesa autorización ambiental integrada superar 2 ou 3 veces máis o que permite a legislación. A lei que regula, a autorización ambiental que regulaba, porque despois ha desaparecido esa lei, a concesión de autorizacións ambientales integradas, di que, en todo caso, nunca se podrán superar os valores fixados pola lei, non? E se concede unha autorización ambiental integrada, nos entendemos que de forma irregular seguro e ilegal casi seguro tamén. O BNG puso as bases para cambiar de forma radical a política de montes, no sentido positivo. Digo puso as bases porque estamos falando de que son problemas estructurais que xa que logo iso en 4 anos non se cambia. Pero empezaron as bases. Deixou unha lei feita no caixón donde foi aprobada, por desgracia non pudo aprobarse porque depois foron as eleccións, pasou o que pasou, é aprobada casi co consenso de todo o Consello Forestal. Por un exemplo, a lei que o BNG tuvo que deixar na caixón somente estuvo un voto en contra do Consello Forestal e a lei aprobada no ano 12 tuvo 5 votos en contra, o cal, cando eles o bebé fala de consenso, na miña escola é máis consenso ter un voto negativo que ter 5. Bueno, o bebé parece que non, por consenso é ao revés. Digo que cambiou radicalmente dende que sacou por primeira vez liñas de axudas onde se potenciaba a multifuncionalidade do monte, liñas de axudas que, unha vez chegado o Partido Popular, as eliminou, plantación de frondosos autóctonos, as eliminou, cambioulle a política a subvención de incendios, onde as colemontes tínhamos que dedicarnos máis á loita preventiva e non á loita na súa fácil de extinción, eliminado, volven as axudas concellos, as comunidades de montes, chegan a destempo, non se fan nada. Era unha lei de montes onde reforzaba o carácter sermánico da titularidade veciñal, aseguraba, evidentemente, non aceptou a nosa proposta de que se reconocera que en Galiza, o mismo que en Portugal, hai 3 tipos de titularidade, a pública, a privada e a veciñal. En Portugal chamanle comunitaria, pero a que sería veciñal. Na asociación, pero claro, iso non era competencia de Galicia, que non ten soberanía, e senón competencia do Estado. Pero reforzaba este concepto, daba de poder ás comunidades de montes. A lei de montes contra incendios aseguraba a discontinuidade das masas monoespecíficas, permitíase somente que houveran masas monoespecíficas de 50 hectáreas, non en 100 hectáreas. Agora pode haber unha igualdade dende Moaña até Ribeiro, o permite a lei. É dicir, é certo que solamente se puxeron as bases, sobre todo porque, non hai tempo, estamos falando de problemas estructurais. O caso máis sintomático, curiosamente, unha das primeiras leis que sacou, que derogou o PP cando chegou, foi unha lei, en este caso non era da Consellería de Medio Rural, pero era de Industria, que afecta ao monte. A industria, conseguiuse naquele momento que para instalar un parque eólico nunha zona tiña que ter o consentimento do 75% dos titulares. Sin ese consentimento non se podía por un parque eólico. E ademais tiña que ir acompañado un proxecto de desenvolvemento rural, o sea, agrogandeiro. Agora, o decreto eólico métese cando queira a empresa, porque se os titulares de terras non queran o parque eólico, expropian, e punto. Eso era un cambio revolucionario para este país. Primeiro, dáballe capacidade de decidir a titular as terras, e aparte acompañaba de desenvolvemento rural. Eso non existe, oxe. Na miña comunidade que hai un parque eólico e nos en a Asamblea Xeral decidido democráticamente nos oponemos, é igual, a empresa de primeiras cuestións o podes expropiación, parque eólico local, sin riqueza. Entón, é certo que podese pensar todo facer máis, pero que estamos falando de que os problemas do rural son problemas estructurais, que non se poden cambiar de noite para mañá, que é un proceso. Pero o que sí é certo é que estaban postas bases para ese cambio, que sería, bueno, a palabra non me gusta moito, pero sería revolucionario para a sociedade. A miña pregunta é para Antón. Antón,
Decías no documental que a loita contra a só terá éxito se se mantén a movilización social, pero tamén falabas de que ainda así existían unha serie de recursos vía judicial. Quería un poquinho que nos explicaras cara onde van esos recursos, se son na xustiza estatal, se na xustiza europea, e tamén a túa valoración de hasta onde pensas que poden chegar e se sería favorable ou non. Vamos a ver. Nos entendemos que hai dúas posibilidades de actuación pola vía judicial. Bueno, unha pola vía do contencioso administrativo, temos a interposto dous recursos, non? Estes recursos teñen que ser a Audiencia Nacional e os recursos en xeral teñen o percorrido que teñen, non? Normalmente os contenciosos son moi longos, podedes imaginar entre que Ence recurre, non recurrimos, non sei que máis recurre, pois 10 anos, vamos a poner 10, 12 anos. E no mellor dos casos, no caso de que saíra dándonos a razón, o probable é que logo haxa alguén, algún goberno que diga o mal que se faría agora, despois de 10 anos de unha fábrica modélica, non sei que, tal, sería peor que o cumprimento desta sentencia sería peor o permitir que continue a fábrica, non? Entón, ese é un problema. En todo caso, os recursos contenciosos sí hai que facelos e eu creo que hai que ir por esa vía tamén. Ao mesmo tempo, nós estamos preparando, estamos vendo, ainda porque non está moi claro, non? A posibilidade de ir pola vía judicial, non? Pola vía penal, porque entendemos que eu particularmente entendo que se prevaricou, porque a lei que regula a prórroga dunha concesión di que as prórrogas outorgaránse sempre que se solicite agás cando este aberto un expediente de caducidade desa concesión ou este recurrido, non? Esa prórroga a prórroga da concesión non. Dicen que haxa aberto un expediente o que en ese expediente teña habido algún recurso, non? Por lo tanto non se xa ainda firme. A realidade é que Ence tiña aberto un expediente de caducidade da concesión e hai, como mínimo, que os saiba, dous recursos contra a decisión de Costas de considerar só parcialmente a caducidade da concesión, non? Un do Concello de Pontevedra e outro noso. Por tanto, creo que se concedeu nunha situación que a lei impide que se conceda esta prórroga, non? Por que digo que non se podía ter non se podía ter concedido esa prórroga? Pero aparte hai unha cosa que tamén é interesante. Bueno, sabe un pouco do tema, pero bueno. A caducidade da concesión era claro que hubo motivos de abondo para que Costas tuvera declarado a caducidade. Moitos deses motivos poden parecer que non son moi concretos e, por lo tanto, pois a mellor é interpretable, non? Como, por exemplo, que non cause molestias, cando lle dan a concesión é en base a que non cause molestias aos veciños, aos seus fumes, con tal. Podes dicir, causa molestias, non causa molestias, haberá xente que diga que sí, xente que diga que non. Pero hai unha razón que esa é absolutamente objetiva. Di, a demanda biolóxica de oxígeno do vertido de Ence non poderá superar as 20 partes por millón. Bueno, desde que se instalou Ence hasta a actualidade, superou prácticamente sempre as 20 partes por millón. E iso nós o estuvimos levando a xuízo, a alegacións a montón de sitios, entramos no proceso de caducidade da concesión e alegamos que isto é claramente un incumprimento da concesión, por lo tanto non se pode prorrogar non se pode
decir que a concesión pode seguir adiante porque quedou caduca no momento que se incumple esa condición. Por lo tanto, eso digo un pouco para que se vexa que o difícil que é loitar por calquer vía contra unha empresa que está tan agarrada ao poder, ¿no? Porque realmente están incumplindo todo tipo de legalidade e ademais están modificando as leis aparentemente en función das necesidades de ENCE e de outras empresas, pero ENCE parece unha privilexiada nese sentido, ¿no? Porque non vamos a entrar ahora neso, ¿no? Pero hubo desde que se montou ENCE hasta agora hubo unha serie de modificacións de leis que llevan todas favorecendo a ENCE que, bueno, parece que de libro, ou de que van adaptando as necesidades de ENCE á legislación, ¿no? A última é a modificación da Lei de Costas, ¿no? A Lei de Costas, primeiro, impedía prorrogar máis alá de 2018 as concesións e logo impedía outras cosas, como, por exemplo, vender unha concesión, toda unha serie de cosas. Ahora poden facer o que queiran. De feito, se está falando de que ENCE vai a vender a empresa a uns mexicanos. Pois, a mellor que aquel momento, pois, dase esta situación. Entón, é curioso, unha empresa que ten concesión hasta 2018, de repente danlle 60 anos e vende a concesión. E ademais, unha empresa que comprou, cando comprou a fábrica, sabía que tiña o fin no 2018, por eso comprou digamos, a precio de Eso é un elemento que un pouco mellor pode parecer discordante, non? Un pouco no sentido do que di Alfredo. É dicir, cando falaba de que a palabra revolucionario é mal vista e outras cousas, estas palabras colonia, non sei que e tal. Disculpadenme os que estades aquí, pero teño unha tendencia a irme a ese tipo de caracterizacións, porque realmente, é dicir, toda esta loita que se está dando desde hai tantos anos, son 50 anos de loita, verdad? É realmente impresionante, digna de ser aplaudida, merece todas as loas e demais, non? Pero eu penso, dicir, que o fundamental é a movilización, está na movilización, está na conciencia, na creación de conciencia contra este modelo que é verdadeiramente criminal contra o noso povo, verdadeiramente criminal. Eu valoro altísimamente todas estas accións de carácter xurídico, hai que facelas, é inevitable, hai que facelas, é fundamental, porque son ademais un elemento de creación de conciencia, pero sin a movilización posta a todos os niveis, non a nivel, esa movilización, digamos, de hacer un acto, de chamar unha manifestación, etc. A movilización de, por exemplo, concitar o apoio de todas as institucións deste país, de todas as comunidades de montes, deste Concello, do Concello da proclamas, acordos de goberno, etc., que vayan na dirección de situar que este é un elemento capital no futuro do noso país. Foi no pasado que nos levou, nos conduciu a esta situación e vai a serlo no futuro. Ten que serlo no futuro, é a única maneira. É dicir, cando o povo galego se levantou contra o Prestige, contra a marea negra do Prestige, fixo convencido, porque realmente estaba acompañado de razóns de todo tipo. Agora temos tantas ou máis razóns. Temos un Prestige todos os anos nos nosos montes. Todos os anos temos incendios estremecedores. Están acabando coa nosa floresta, coa nosa riqueza forestal e coa nosa riqueza agraria, etc. E todo iso non é casualidade, incluso pode estar planificado. Non é casualidade que o noroeste peninsular sexa a zona de Europa con máis incendios como diferente. Non é casualidade que haxa 4 celulosas na nosa contorna. Está Marín, pero ademais están as dúas de Portugal, do norte de Portugal, e non é casualidade que o norte de Portugal arda todos os anos desa maneira espantosa. Non é casualidade que tiñamos outra celulosa nas dúas. Non é casualidade. Incluso suprimindo esta celulosa, seguiríamos tendo o problema, porque teríamos a presión. Claro, porque non levan as celulosas para medio dos laranxeiros de Valencia ou para medio dos olivos de Andalucía, ou que as poñan en Madrid,
Pero non, digo eu, e por que ten que ser sempre este país, non? Eu, nesse sentido, claro, todo o mundo, temos un Estado que nos somete a temos sometidos a un papel de destrucción a todos os niveis bestial. Son de xenocidio. Perdonade que utilice palabras que puedan dar lugar a que pensemos. Ese é un extremista. É que é verdade. É verdade. E todas esas cosas explican a situación na que estamos. Entón, hai que empezar a chamar as conciencias. Eu non sei comentarista, digo, situando todos estes argumentos en todos os sitios onde se teñen que situar. En todas as institucións tamén. En todos os colectivos. Cando se fai unha campaña electoral non se pode olvidar este tema e poñelo en terceiro lugar ou en cuarto lugar ou casi nem se menciona. Está ben mencionar a autoestrada e o coste tan alto que ten a autoestrada para o que utiliza a autoestrada, pero que temos un problema bestial aquí. Agora mesmo tiñase que estar poñendo remedio aos próximos incendios que vai haber, verdade? E xa non digamos do aproveitamento da nosa riqueza enorme, tremenda, no medio rural, no medio forestal e todo isto, non? Isto non é un país pobre, é un país empobrecido, sometido a uns intereses determinados. Eu penso que todo iso ten que fundirse, ten que combinar, ten que ser unha acción combinada de todos os asentes, de todos os sectores desta sociedade, de tomar conciencia, porque senón estamos perdidos, incluso por os propios recursos judiciais poden ser gañados, e é igual, eles pasan por aquí, gañamos moralmente esa batalla, que despois famo que salga. É dicir, acabamos de ver en Cataluña, o Parlamento de Cataluña, tanto no tema da autonomía como na cuestión das trugadas, xa visto, non? Aproba o Parlamento de Cataluña que as trugadas non en Cataluña, pero xa visto, xa o Tribunal Constitucional, xa visto o que fai, non? Bueno, pues aquí pode pasar vivimos nun país de merda, con todas as palabras, e a veces me pregunto se cando se creou o mundo, cando se fixo, se alguén caiu en gracia este cacho, ou algo, porque pode ser, o mellor alguén caiu en gracia, entón, bueno, estes apestados. Pasan os séculos e seguimos sendo apestados. Porque incluso, cando chegan outros aos gobernos, seguimos sendo apestados. E isto é unha cuestión política. Ou se fai ou non se fai. Tiran todo o poder que queiras coa dereita e coa banca e co capital. Pero cando chegan outros e os collen polos huevos e se plantan, e cando veñan os outros carregan, pero nós desarreglamos. Iso ten que ser así, e non é. Tanto no monte como no mar. E vou vos dicir máis. Eu traballei nun barco que cargaba viruta de eucalipto e levaba para Suecia, para facer pasta de papel. Cando eu entraba naquela fábrica, o aire era máis limpio co que viña polo mar adiante. Non é esa merda que hai aí. Ali non salía fumo por ningún lado. E cada arillo dos tornos dos fornos, cada arillo se cambiaba cada 5 anos. E valían non sei cantos millóns de coronas. Unha borrada. En pesetas xa non se podía sumar. Pero se cambiaban cada 5 anos os arillos dos fornos, para que o aire non saliera contaminado. Que estamos a falar? Eu non sei de que estamos a falar aquí. Isto é unha merda cando se puxo e segue sendo unha merda a día de hoxe. Foi unha merda con Franco, hijo de puta, que nos jodeu os montes, e seguimos na mesma brecha. Vai outro hijo de puta para Madrid, tamén de aquí, e a joder máis ainda. É dicir, son un casequismo puro e duro. E parece que lle caímos en gracia, macho. Parece que sempre vai a ser así. Pois eu creo que non. Estou aí con collazo. Habrá que darlle batalla seguido, é que non queda outra. A ver que nos prendan a todos. Porque é triste,
é demasiado triste, tío. Porque xa non é dicir, oye, porque eu xa vou a ter netos, hostia. Pero que cando meu pai vivía xa estábamos na mesma. E meus abuelos. Que pasa? Que isto tocamos nunha tómbola que é o que de juego. Pois non, home, algún día teremos que cambiar. Algún día terá que vir unha generación de xente. Eu moitas veces digo, me cago en diola cando morra a peste esta toda e tal. Pero me topo cos que se incorporan. Os reformados siguen votando os mismos. Me cago en la madre. Pero se este non era jubilado, e agora ser jubilado, pumba. Non, home, non. Esta é unha sinvergüencería e é un tema político que non se quere arreglar. É como os montes, os nosos montes están escarallados. Xa con carreteras, co outro. Eu vou te dicir unha cousa. Moaña, este pueblo que miras aquí pequeno, e que eu quero os, e máis cando morre, este pueblo tiña uns puntos verdes de naturaleza pura ao seu arredor. Vamos quedando sin eles. Antes de chegar ao monte, tiña uns núcleos de carballeiras, están quedando ao ser. Eu pregúntome, pero como non está protegida a carballeira de Broña? O monte dos Remedios? E non me falar de frondosas, como me fixo o alcalde anterior, Fervense, que talaron todo o monte do Ramil, nin privado nin sin privar, me dá igual. E que dicen, vamos a plantar frondosas, e unha mierda. Quedou ali toda a merda, toda a ramalla, e están salindo os xertes por todos lados. Pero de que vai esta xente? Este é un tema político, e hai que concienciar a xente de maneira política, e que non son todos iguales. Temos unha desgracia, como pasou esta vez, que os que nós pensamos que podían facer algo, se xuntan. Entonces, se jodió el tema. Seguimos igual, apestados. De nada, parabéns a compañeira do reportaxe de Info Galiza, non só por este, por outros traballos que se vos ten visto, por lo menos lavades un poquinho a conciencia moitos. O compañeiro da Defensa Ría de Pontevedra, unha pregunta, despois non me respondes. Tedes, digamos, alguna conexión para facer esta forza, como decía Castro, tamén coa celulosa de Navia de Asturias ou mesmo coa de Viana de Castedo? E pois, para ti, compañeiro, que levas moitos anos, eu como fillo de carpinteiro, neto labrego de carreteiro da zona, que me comentaba meu avó como se traballan os montes veciñais en Mancomún, a multifunción deles totalmente, aí totalmente de acordo contigo, que como tiñan que ser os montes veciñais, e actualmente, en certa medida, somos un grupo de xente, non somos de Vigo, do Monte Cabral, da oposición ao que se quere facer ali, Porto Cabral, xa moito máis grave, pero quería facerte un pequeno resumo histórico. En Galiza, coa época de Manoliño Fraga, naceu CIS Madeira, un centro tecnológico en Ourense, en San Ciudad das Viñas, implantado no Parque Tecnolóxico, para, en certa medida, justificar que o eucalipto é un árbol madereiro, cando todos sabemos, os que traballamos en madeira, que non, que eso é inviable totalmente. Chegou o bipartito. O bipartito, os compañeiros do BNG, tuvestes, en certa medida, consellerías estratégicas, medio rural, industria, vivenda. O primeiro que fixo o director do CIS Madeira, compañeiro do BNG, coa Consellería de Industria, José Blanco, Suárez Canal e Medio Rural, foi sacar unha publicación. A primeira madeira que se certificou en Galiza non foi o castiñeiro, non foi a nogueira, non foi o carballo, non foi a falla, non foi o piñeiro, foi o eucalipto. É dicir, o problema deste país, como está falando Castro e os compañeiros, é un problema político, e nos prostituímos. Como digo o compañeiro da Defensa da Ría de Pontevedra, é un problema, digamos, de prostitución. A legalidade van adaptando ao aro, entramos todos por ese aro. Non se pode entrar polo aro, señores, estea que estea. O clúster da madeira, actualmente en Galiza, os que traballamos, os que, digamos, somos carpinteiriños, autónomos, sabemos que está dominado por ENCE e por CINSA. As políticas as marcan eles. O que ali protesta dura 2 segundos.
Falamos do Clúster da Madeira, falamos de Confemadera, que, por certo, sabes que Confemadera desapareceu a nivel estatal, porque é unha mafia tamén, falamos de FEIN, é dicir, está todo dominado por estes lobbies. E contra estes lobbies non valen, digamos, loitas judiciais. Eles manexan a justicia, non hai democracia. Isto é unha dictadura igual que a que tuvemos dende o ano 36, cando perdemos a democracia no Estado español. Si vale, digamos, para concienciar a xente, si vamos facer un recurso na Audiencia Nacional, tal, pero sabemos que a loita é unha loita sempre de estar aí ao pé da rúa e concienciar, e loitar dentro dos colectivos, non facemos nada. E vos lo digo polo que está pasando na nosa parroquia en Cabral, en Vigo, donde unha comunidade de montes é corrupta totalmente, manexada polos poderes fácticos do Concello de Vigo, neste caso, e da igual que sea PP, PSOE ou Bloque. A culpa foi de todos, son todos uns auténticos corruptos e títeres dos poderes oligarcas, así de claro. Evidentemente, eu creo que as cousas que enfocadas no seu lugar. Porque senón que camiñamos a mellor hacia un escutismo que, claro, creo que todo pa pouco sino pouco. Evidentemente hai comunidades que son cafres, non hai que dúda, pero por aí no sistema, e o sistema hai que defenderlo. Evidentemente, as comunidades están falando por personas que poden ser facer cousas malas, pero se atacamos as comunidades, atacamos o sistema, e o sistema é o máis democrático que hai, o máis. Digo as razóns. Para que teña validez as cuestións, ten que haber quórum. Non o poden manexar 5 personas. O 20% da comunidade veciñera pode convocar un acto de revocación. Creo que só está, iso na Constitución de Venezuela. Entón, cando se critica, non se pode generalizar, evidentemente, porque da mesma forma que che digo eu, pode dicir que o monte que son eu leva 30 anos sin arder, é multifuncional, e llegaramos a seleccións do PP que non se xeron outro día. Pero ese non é o problema. O problema é que non se pode, hai que globalizar, non se pode facer particulares, porque evidentemente, como todos, hai xente que funciona ben mal, pero o problema é dicir, atacar o sistema que está facendo os intereses capitalistas e urbanísticos, porque non entenden nin admiten unha propiedade que estea gestionada democráticamente pola veciñanza comuneira. De aí o seu intento de privatizarlo. Porque eles non admiten que 4 veciños do rural, que según eles non temos cultura política, decidamos sobre a nosa historia democráticamente. E está catado aí. Entón, a xente ten que ser cómplice nosa, aliados non poden porse na postura que defende os intereses do capital. Independentemente que hai que criticar as comandas que funcionen mal, evidentemente, pero non o sistema. Porque criticamos o sistema, estamos abonando o terreno para que se privatice o monte veciñal. Ou unha cousa que hai unha pregunta que funciona mal, que xa hai miles, pero como votámoslo nós, como comuneros, intentemos ganar a partida democráticamente. Si non estamos perdidos. Iso é o que está aplaudindo os entes capitales urbanísticos, que haxa conflitos para que, mira, como este tipo, mira, hai unha asociación de becarios do Banco Pastor, que é onde se basea toda a política de monte que está levando o PP, que está dirixida polo señor González Laxe. E nese documento dice: hai que sacar a xestión dos montes a licencia comuneira porque non teñen cultura política, porque non saben elixir, e entón ten que haber papá xunta que lle diga aquí facedes isto, aquí non. Iso non se pode meter e combatir, porque estamos falando de democracia popular, de democracia de base, e iso hai que admitirlo e millorarlo. O que non se pode criticar o sistema, porque o sistema estamos ponnos na banda dos que pensamos que non estamos apoiando. E iso é grave neste momento onde hai un intento de privatización constitucional dentro do ano 1997, nun congreso en Fuentareas convocado pola Xunta. E dentro daquela, un grupo reducido de comandantes, estamos evitando esta privatización, porque como decía Collazo, eu creo que ademais de mobilizar é que organizarse, para iludar dos cousas. Sin esta organización, o seu potencial estaba privatizado. Entón, eu vou decir que un gran desconocido que temos que conseguir a veciñanza comunera e aliados na xente que non respeta a condición de veciñanza, porque por ser un ben nunha comunidade comunitaria é un ben común e un ben social, nos beneficia a todos e que os principales beneficiarios somos comuneiros. E isto, eu creo que se non temos isto claro, evidentemente non ten futuro.
E depois topamos con un problema, é dicir, que tamén decía o Collastro, e iso hai que destacar, é dicir, o Monte Veciñal, a pesar do que ocupa un terzo do territorio, está xestionado democráticamente por 250.000 veciños, ten funcións sociales fundamentales, é o gran desconocido deste país. Precisamente, ainda onte, porque a primeira vez que aparece nun programa electoral, e isto tamén hai que dicirlo, porque as verdades hai que dicirlas, é a primeira vez na historia que un partido político mete no seu programa electoral política de montes de verdade. E como hai que dicir a verdade, hai que dicirlo, foi o BNG na selección do programa electoral de decembro e no programa electoral de agora de setembro. Bueno, pero iso conseguimos despois de pensar 30 anos. Pero bueno, está conseguido. Porque é o gran desconocido. A xente pensa que o Monte Veciñal é un monte público. Non é. E debemos defender que non sexa. É unha propiedade distinta que, por sorte, temos os galegos e as galegas. Este tipo de propiedade non existe no resto do Estado. É unha seña de identidade nosa. Xunto con Portugal, en toda Europa, históricamente todo foi Monte Veciñal e só se conserva en Portugal, no norte e en Galicia. No norte, non en todo Portugal, lo baixo todo foi privatizado, pero de todo para arriba. Curiosamente, as fronteiras do reino de Galicia antigo está esta propiedade. Esta propiedade temos que defenderla. Nos os comuneros que a defendemos pedimos que a cidade galega que non estende esa condición que defenda esta propiedade porque no fondo é de todos, e da que está xerada por nós. Atacala porque funciona mal 4, 5, 40, 50, 100 comunidades non é o camiño. O camiño é, vamos a corregir, defender esta cidade e correxamos eses cafes que son. A xente de Navia e Aveiro, non? Tamén podemos incluir Huelva. Vamos a ver. En Aveiro non hai ningún tipo de organización en contra de ENCE. Bueno, de ENCE non, da celulosa de ali. En Navia hai unha plataforma, por certo, nós non somos plataforma, non somos asociación, é unha asociación onde persoas a título individual se asocian, pagan a súa cuota, levamos, para o ano que ven, cumprimos 30 anos e temos alrededor de 600 socios, e socias. Ali é unha plataforma de partidos, sindicatos, que case aparece e desaparece. Cando hai un conflito, pues aparece, logo desaparece. E tuvimos algún contacto hai tempo, pero realmente non teñen unha organización moi potente. De feito, nós pensamos alguna vez a necesidade de ir ali e intentar ver de potenciar, pero bueno, é moi complicado porque somos cosas moi distintas, non? E en Huelva pasaba unha cosa parecida tamén, pero en Huelva e en Navia pasa un pouco parecido, a sociedade non sinte a presenza da celulosa como un problema, ni en Huelva ni en Navia, non? Entón, eu creo que porque probablemente non está na mesma situación que está a de Pontevedra, que está metida entre dúas poblacións importantes, non? Entón, a mellor notase máis, non? E ali a mellor notose menos. E logo, con respecto da movilización, desde un principio, bueno, no documentario, non? Dixen sempre, e o seguimos dicindo sempre, que calquera das vías, sexa a vía da xurídica contenciosa administrativa que sexa ali a vía política, ou vai acompañada da movilización social ou se non hai nada que facer. Porque mesmo os suíces, cando dictan sentencias, non fan a mesma sentencia dependendo de que haxa movilización social ou non. E iso está moi claro, non? A ver, a miña pregunta era que pareceu-me escoitar que había parte de, non sei, das xuntas de Moncho, que non vendían o eucalipto, non decidían vender a ENCE o eucalipto, que vendían o igual a mellor precio e tal, pero realmente, digo eu, o impacto económico de ENCE en todo Galicia ten que ser moi grande, porque falades de 350 traballadores, non sei, eu estuve nunha empresa que eran 600 e non é coñecida, ou Citroën son 5.000 e tal, e falades de 300 traballadores, pero realmente, que pasa o impacto económico que deixa en cartos por toda Galicia comprando a madeira ten que ser moi forte, porque senón non entendo con 350 traballadores que unha planta teña tanto poder de consello de administración ou de xente enchufada e tal,
realmente, se non estuvera esa planta aí, como poderíase comprar toda a madeira de Galicia, eses compradores que pagan mellor ou que pagarán igual que paga a Ence de Pontevedra ou así? Cando se vendía que se desaparecía da ría na polémica anterior a esta, había cantidad de xente que non podía mercar madeira, é mentira. O que dixe foi que até a prórroga Ence non compraba madeira ninguna nos montes que vendíamos a madeira libremente, non nos pide convenio, por unha razón, porque daba precios malos. Non, porque nos vendemos a madeira en subasta pública, e entón o que máis poxa, gana. E Ence non daba precios normales. Entón, que era mentira que se desaparecía Ence, as Montes non vendía madeira, porque estaban vendendo estando Ence aquí. Por qué? Porque compraban en Portugal, porque resulta que Portugal, a pesar de que ten os problemas todos que ten, das celulosas como ten Galicia, acaba o ciclo. E entonces ven e compran a madeira máis cara, porque en Portugal acaba o ciclo, fan a pasta. Bueno, es unha planta de celulosa de Pontevedra, venderíase toda a madeira. Claro, non era igual que aí. Entón, como é tan difícil de quitar unha planta de 300 traballadores cando... Sobran empresas con 300, non hai moitas, pero con 300 traballadores... Traballadores fixos na fábrica son menos. Se eles falan de 300, son máis ou menos 225. É igual, 150 botaron nunha de Vigo, Bayugaron e non sai. Non, pero son a mínimo tens que explicar. Efectivamente, xa dixemos, non, que Ence destruye moitos máis postos de traballo que dos que crea. Non é, o problema non é a defensa dos postos de traballo. O problema creo que é un problema político dunha banda, non? E logo hai outra cousa. Ence o que si ten é moita pasta. Non? Fabrica pasta, pero parece que fabrica pasta desta outra. Entón o que fai é comprar sistemáticamente vontades. Non? Compra políticos, pero compra tamén vontades nos povos. Non? Por exemplo, digamos que merca estómagos agradecidos. O que quere ter estómagos agradecidos alrededor. Se vos fixades, Ence non fai nunca propaganda de fabricamos a mellor pasta, a máis blanca, a máis resistente, a máis... Non, nunca fai propaganda do que produce. Unha empresa sempre fai propaganda do que produce. Ence non. Ence fai a propaganda de somos a empresa máis limpa do mundo, somos a empresa que menos contaminamos, somos a empresa que máis postos de traballo damos, somos a empresa que limpamos e mantemos limpo os montes, evitamos os incendios, todas esas mentiras, non? Pero é moi rentable a pasta, entón. É moi rentable para... Para decir, por portugueses, por... Sí, probablemente sea moi rentable, non? Si a xente que vende madeira iba a vendela igual... Sí, logo ten outra cousa. Ence non só fabrica pasta de papel, non? Fabrica enerxía. Para Ence, neste momento, e sobre todo estes últimos anos, o máis rendible foi a fabricación de enerxía. Por dúas cousas. Unha, porque a enerxía que fabrica ele evita que teñan que mercar, e por outra, porque se estuvo acollendo a todas as prebendas que a Unión Europea daba por fabricar enerxía con tecnoloxías limpas, non? E estuvo collendo, como di que ten unha pequena central de biomasa, entón estuvo collendose a todas as prebendas que daba a Unión Europea. A rendibilidade destes últimos anos de Ence foi esa, foi os cartos que daba Europa. De feito, en canto Europa pechou ese grifo, empezaron a decir que perderon ese ano non sei cantos millóns de euros, perderan, non, deixaron de ganar, non? Pero hai unha cousa, cando falo desto de a man longa de Ence que vai aos colectivos, non? Ence, cando lle dan estes 60 anos de prórroga, fala de que fai un pacto ambiental. Nese pacto ambiental, se se mira de arriba abaixo, non hai ninguna medida medioambiental, ou prácticamente ninguna medida medioambiental que afecte a fábrica. Por un lado é, axudaremos a Xunta de Galicia a ampliar a depuradora dos Praceres. Non sei por que ten que ampliarse, no caso de que se tenha que ampliar, a dar dos Praceres con cartos de Ence. Axudaremos a Xunta de Galicia a facer o novo emisario, que o ten que facer a administración, non o ten que facer Ence. Daremos
3.000, non me acordo, non sei cantos millóns non serán 3 millóns de euros anuais durante estes 60 anos a todos os colectivos sociais da comarca de Pontevedra que o soliciten, na ría de Pontevedra que o soliciten, non? Que está mercando estómagos agradecidos para que logo, cando mesmo xente que está en contra da presencia de ENCE diga, como nos digan nós a unha xente, non podemos irse á manifestación porque es que ENCE nos vai a dar non sei que, as cofradías agora mercoulle un barquiño para as cofradías, un barco que aínda non me explicou ninguén para que o queren, pero en todo caso, se necesita un barco ten que ser a administración que o compre, pero non ten que ser ENCE. Que pasa? As cofradías deixarán de estar contra ENCE, xa non que estén con moitas ganas, pero deixarán de estar contra ENCE. As mariscadoras veránse obrigadas, mesmo aquelas que van sistemáticamente ás manifestacións contra ENCE, ao mellor veránse obrigadas a non ir, porque non vai ser que non van a cofradía a sinalen de que estas van en contra dos que nos está pagando, non? Bueno, todo ese pacto ambiental, entre outras cosas, por exemplo, hai unha cosa tan curiosa como vamos a poner 5.000 millóns de euros para restaurar o Pazo de Lourizán e montar un centro de I+D forestal para ENCE. Pero como que van ustedes se van a adueñar del Pazo de Lourizán, o Pazo de Monteros Ríos, que é parte do erario público. A Xunta de Galicia, que ten concedido pola Diputación desde hai uns anos hasta o ano 2021, tiña obriga de recuperar ese pazo e non o fixo. E agora vai a recuperar con cartos de ENCE. Pero é que ese é o poder que teñen, é que mercan todo o que se les aproxima. E logo unha cousa que é para outro coloquio de outro día, pero eu creo que hai que empezar a pensar. Fai falla en Galicia unha fábrica de pasta de papel? Porque eu desde logo defendo que non. Non se nos pode dicir, é que entón que facemos cos eucaliptos. Non, é ao revés. É que temos eucaliptos porque temos unha fábrica de pasta de papel, porque temos que recuperar o noso monte para todas as outras actividades. E logo, outra tamén, se ENCE tuvera a mellor tecnoloxía do mundo, que eles din que xa teñen, e non contaminara, ENCE pode seguir na ría de Pontevedra? Eu digo non. Porque a ría de Pontevedra ten unha vocación clarísima que é a de vivir da explotación racional dos recursos pesqueiros, marisqueiros, turísticos e do monte. E entón ENCE nin con a mellor tecnoloxía pode seguir. Da defensa da ría. Sobar hai tempo que houbera unha proposta de reubicación da planta en outro lugar. Foi certo, se cosa plantear en algún momento un estudio de costes como para poder trasladar ENCE a un parque industrial ou algún outro sitio ou foi un bulo? Hubo unha de Telmo Martín, cando se presentaba a alcaldía de Pontevedra, bueno, moi chusca, ¿no? Porque era levala a Tomeza, que é unha parroquia que está a mesma distancia que está agora ENCE, e vertería no mesmo sitio, ¿no? O sea, non tiña nin pés nin cabeza, ¿no? Bueno, podía contar unha anécdota. Unha vez tivemos unha reunión con él antes das eleccións, e entón cando dixo eu, se salgo alcalde, o primeiro que fago é sacar ENCE da ría, ¿no? Entón nos dixemos, sí, a cosa empezar, ¿no? E dixo, pero, ti, rapaz, eu aí vou de farol, home. Eu vou de farol, como vou levar a Tomeza? Como vou levar a Tomeza a fábrica? Eso sería unha burrada. Eso, eu a saco, despois que a poñan onde queira. Bueno, o sea que era falar por falar, bueno. E logo hubo unha proposta que era levarla a Barro. E despois había unha que probablemente, desde logo, para a comarca sería boa, non sei que pensarían ali, ainda que falaban de que sí que querían, era levarla ás Pontes de García Rodríguez. Eu creo que, como decían, xa temos todo contaminado, pois que atraigan para aquí máis postos de traballo. Entón, sí hubo propostas, non? Pero eu creo que o problema, unha vez máis, é político. Os políticos, dunha banda, hubo un tempo en que daba votos decir que ti querías deixar celulosa ali na ría porque daba moito posto de traballo, non? Logo, en cando empezou a haber máis movilización social, o que daba votos era decir que a sacabas da ría porque non podía estar aí. Pero a deixamos na comarca, non vai a ser que perdas os votos de aquela xente que está a favor, entón deixala na comarca. Falar de deixar na comarca
Eu creo que políticamente pode ser rendible porque consigues eses votos, pero desde logo, desde o punto de vista da loita medioambiental, é nefasto, non? É nefasto porque é levar o problema daqui a outro lado da comarca e bueno, é reproducir o problema, non? Referíame máis se realmente chegou a facer algún estudio de custos como para poder de alguna forma... Ence facía un cálculo, un cálculo de 7.000 millóns, había, non sei canto. Entón, di que as fábricas non se poden trasladar porque non se poden poner rodas. Hubo tamén unha polémica con o tema de traslado e peche, non? Peche parecía moi revolucionario, non? Eso de falar de pechar unha empresa, non? Entón, moita xente falaba de traslado. Na práctica, traslado e peche é exactamente o mesmo, é o mesmo. Se ti dis peche, non quero dicir que en outro sitio, en outras condicións, claro, como sexa, que non contamine nada, que tal, que se poda poñer outra celulosa. E se falas de traslado, é pechar esta, cando se fala outra en outro sitio, o sea, é exactamente o mesmo. E logo, é unha cosa, porque eu creo que saiu sai no documentario por boca do Dr. Figueira. Di, claro, todos en Pontevedra queríamos que teníamos unha pena de hasta 2018, unha pena limitada, non? Bueno, eso foi un dos problemas que hubo en Pontevedra. Desde a Asociación para a Defensa da Ría nunca creímos que Ence fora a salir no 2018. Pensamos que sí podía salir antes ou despois porque sacábamos a sociedade, non? A sociedade civil. Pero non porque houbera unha data final, non? Que eso sabíamos que de alguma maneira se podería prorrogar, como de feito pasou, non? E de feito nos cambiamos o noso lema, que antes era peche xa, e o seguimos utilizando, nunca deixamos de utilizarlo, non? Pero fixemos máis fincapé en unhas temporadas que outras, non? Deixamos de utilizar moito ese lema por dúas cousas. Unha, porque se había xente que non entendía que peche e traslado era o mesmo, pois mellor non crear esa dicotomía, senón decirlo con outro lema, e logo intentar pasar por riba dese de 2018. Entón pasamos a un lema que decía 2018, agora. Si no 2018 iba a deixar de ser, pois agora, non temos que esperar a 2018, non? Entón, busquemos as condicións para quitarlas xa. E iso funcionou un tempo. A xente seguiu con a cabeza posta no 2018, e claro, chegou 2018 e de repente, bueno, ainda non chegou, pero antes de chegar ao 2018 xa ten 60 anos máis, non? Entón, a loita é máis difícil porque moita xente agora veo que aquela esperanza que tiña que o 2018 rematara a loita, porque xa marchaba a celulosa, ve que non, que hai 60 anos máis, entón iso foi bastante desmobilizador. O feito de que alguna xente estuvera dicindo o 2018 xa está aí, xa despois xa se saca, desmobilizou bastante, non? E agora costa traballo tirar para diante, pero bueno, nos vamos a seguir facendo e además vamos a seguir facendo en compañía de todos os colectivos e de todos os concellos. Normalmente vamos aos concellos da Ría, non? Pero bueno, viremos aos concellos das rías xenéricas, non? Bueno, pois sí, hai que